Hai algo que nos une máis aló das palabras. Un idioma universal que fala de paixón, alegría e emoción. Iso que só se sente cando bailamos. 12 famosos competindo na pista de baile. Este non é un concurso calquera. Aquí non só se baila, confésase, emociona. A verbena galega nunca foi tan intensa. Bailamos Celebrity, moi pronto na televisión de Galicia.